Saúdos, moi bos días a todos e a todas, benvidos e benvidas a este novo evento virtual que celebramos no marco de ciclo de webinarios da Oficina de Económica de Galicia, un servizo que está a disposición de todos os negocios. Hoxe, en concreto, imos poñer o foco nun asunto que de seguro vai ser de interese pois para a nosa actividade empresarial, pero tamén para o noso día a día. Imos falar de reunións con propósito, menos tempo e máis impacto. Así que imos dar unha pequeniña marxe de tempo para que as persoas que se inscribiron a esta cita virtual se vayan sumando pouco a pouco. Mentres tanto, quero aproveitar para recordarlles que se ao longo da presentación teñen algunha dúbida, algunha pregunta, algunha inquedanza, unha reflexión que queiran compartir, pois que poden facelo a través do chat que nos ofrece esta ferramenta de Zoom e nós intentaremos interrumpir o mellor posible a Mar Castro, que é a persoa experta que hoxe nos acompaña, pois para trasladarlles esa dúbida, esa cuestión e intentar responderlles nese momento. Polo tanto, animalos, non, Mar, a que participen e de seguro que ademais pode axudarnos aos demais esas dúbidas que teñan. Ademais, animalos a que boten un ollo á nosa páxina web Oficina Económica de Galicia porque ao longo dos vindeiros días temos programadas máis citas virtuais de outras temáticas que de seguro tamén poden ser de interese para os seus negocios. Bueno, nestes momentiños pasan 3 minutos da unha do mediodía, así que se lles parece, pois imos dar xa comezo. En primeiro lugar, voulles presentar e imos saudar a persoa experta da Oficina Económica de Galicia que hoxe nos acompaña. Ela é Mar Castro. Mar, moi bos días. Buenos días. Bueno, pois como adiantaba o inicio da presentación, hoxe imos falar dun asunto que ten que ver co tempo e co nosa forma de traballar no día a día. As reunións con propósito, máis tempo, menos tempo e máis impacto, que é o que queremos conseguir. Así que de seguro que vai ser moi interesante, dispoñémonos a escoitarte con atención, así que cando queiras, comezamos. Moi ben, pois imos comenzar a falar das reunións. Todos os que estamos aquí mantemos unhas cantas reunións a cabo da semana, ao longo da semana, non? E cantas delas dicimos, meu Deus, poderían haber sido máis curtas, poderían haberse realizado de outro xeito, non presencial, que de iso tamén falaremos. Entonces, é importante que sepamos cales son as claves para que as reunións realmente merezan a pena, para que realmente resolvan o obxectivo para que se crearon, non? Por cal, vou compartir a presentación, xa vos lo dixo Noelia, preguntado o que queirades, a min encántame que me preguntedes, me encanta que me preguntedes sempre que surxa a pregunta, é dicir, cando teñades a dúbida, preguntade, non esperedes máis tarde, escribide, que Noelia xa sabe que se me pode interrumpir, es máis, eu sempre animo a que se me interrumpa, porque é un xeito, é unha forma tamén para que se resolva as preguntas que se ten en cada momento. E isto é importante tamén. Así que imos alí, xa o dixo Noelia, reunións con propósito, menos tempo, máis impacto. Claro, xa o título ten moito contido. Reunións con propósito. Cantas veces saímos dunha reunión e decimos, ou nos decimos, que propósito tiña, que non quedaba claro. Entonces, xa dou por feito que as reunións teñen que ter propósito, é así. E as reunións curtas, se nos paramos a pensar que tempo ten que durar unha reunión, pois depende, les por aí a moitos expertos, hai quen te di 20 minutos, hai quen te di 30, hai quen te di 45 minutos, depende dos temas que teñes que tratar. O importante é que ti, cando saias a reunión, digas, esa reunión durou o que tiña que durar, ni un minuto máis, ni un minuto menos. Isto pódese conseguir, isto, aunque parezca mentira, motiva moito a xente tamén a que asista, bueno, ten que ir porque son reunións de traballo, hai que asistir, pero tamén motiva a que a xente diga, bueno, pois hai unha reunión e que realmente ten que haber, hai un para qué desa reunión, non? Entón, que imos falar hoxe? Imos falar de que falla nas reunións, porque sempre hai erros, que falla? A importancia da convocatoria, que moitísimas veces se omite, porque total é unha reunión no traballo, conocémonos todos, decímolo así de corrido, vía oral ou por WhatsApp, non concretamos cal é a convocatoria, non enviamos convocatoria, non concretamos cal é a orde do día, que todo isto facilita que as reunións teñan propósito, teñan impacto e duren o mínimo que teñen que durar, o xusto que duren o tempo que les leve. Cales son os aspectos logísticos que contribúen a que esa reunión sea eficaz, porque ao final o que quero é que a reunión sea eficaz.
Que pasa? Que particularidades teño que ter en conta coas reunións online, que sabedes que dende a pandemia pois, se han incrementado moitísimo, e tamén, como nós, xa que empezamos con fallos ou con erros, imos empezar con que? Con acertos, con todo o contrario, non? Imos acabar cun tono positivo de que está ben que temos que manter en todas as reunións. Entón, empezamos con unha pregunta que non fai falla que me respondedes, pero que simplemente a pensedes, non? Cantas reunións se evitarían cun email? Cantas reunións se resolverían cun email? E igual que digo cun email, podría decir cunha chamada de teléfono, cun WhatsApp, cun mensaxe de Telegram, dame igual. É dicir, cantas reunións realmente se poderían haber evitado? Por qué? Porque non había unha razón, non había unha orde do día claro para mantelas. Entón, é importante que cando nos convoquemos a unha reunión as persoas que convoquemos, a quen sexa, que esa reunión realmente pode ser a público interno, pode ser tamén a público externo, ollo, porque a empresa ten un e outro, pero desde logo a premisa indiscutible é que esa reunión teña sentido, teña unha razón de ser, teña un para qué. Entonces, vemos aquí o importante de que falla nas reunións, un obxectivo difuso. O xa dixen dous ou tres veces para qué. Para que se convoca unha reunión? Que se quere conseguir? E esta frase de que se quere conseguir, que queremos acadar? Cal é o ese obxectivo? Ten que estar clariño, curtiño, preciso e completo. Pódese nunha frase curta decir cal é ese obxectivo. Ten que estar moi claro. Despois, que hai moitas persoas co cal non se pudo plantexar dúbidas, non quedou claro, alongouse moito porque falaron moita xente. As que persoas teñen que estar? Evidentemente, eu nos vou decir que persoas teñen que estar. Depende do tema, depende do obxectivo que se proxecte, tendrán que vir unhas persoas ou outras en función do cargo e dos roles que executen, o que realicen. Entonces, realmente teñen que estar as persoas que teñen que estar. Ningunha máis, porque ao final é ruído a conversa, é ruído a propia reunión e non se permite avanzar, sino que o único que se fai é alongar. Despois quedora moitísimo. Cando saes dunha reunión ca sensación de que, meu Deus, durou hora e media, isto en 20 minutos ou en 45 ou en 60, dame igual. Isto estaba máis que traballado, máis que tratado, máis que concretado dun xeito sinxelo, claro e sen apurarnos e ben afianzado. Entonces, realmente, de feito, por aí se insiste moito en reunións máximas de 45 minutos, depende do objetivo, pero unha reunión máxima deberíamos poñer aí o tope, salvo que teñamos que tratar moitos temas, pero realmente todos esos temas teñen que ser con todas esas persoas ou será mellor facer reunións curtas e con persoas especializadas en cada tema que se aborde. Eso, lógicamente, tenéis que valorar vos, ¿no? Conversacións difusas, sen focos, en nada concreto. Entonces, a que nos leva? A que se perde o tempo, a que a xente sae coa sensación de que estiven aquí 2 horas. Estamos falando de momento de reunións presenciais, que isto poderíamos levar a cabo en reunións online. Despois veredes no último punto, no penúltimo punto, cales son esas peculiaridades das reunións online, ¿no? Pero realmente moitas veces, eu teño moitas veces ido a Coruña, Santiago, de repente, e lévame máis o tempo do que realmente se podría resolver nunha reunión, ¿no? Isto, un email, unha reunión online, que tamén hai que valorar se debe ser presencial ou online, depende tamén das decisións que se teñan que tomar. Despois, unha reunión que non se toman decisións. Este é un fallo tremendo. E que, además, unha reunión que non se fai seguimento do que se dixo que se iba a tratar e que non se abordou, que non se fala. E, por último, tamén, que falla? Mirade, por se acaso non son suficientes, que falla? Que os debates son moi longos. E moi longos e, tristemente, moitas veces non se chega a ningunha conclusión ou a ningunha acción ou decisión. Co cal son fallos o que logran é que as reunións sean ineficaces, que as reunións non gusten, que as reunións generen malestar, desmotivación, porque realmente non resolven nada. Entonces, as reunións teñen que resolver. Se empiezo polos fallos, vou pola seguinte pregunta, que é unha cuestión que o que tiña que vir, non? Que falla? Nunca fallamos as persoas. O que falla é o deseño da reunión, como hai preparado, como o hai diseñado. Se hai improvisado, teño moitas garantías de que vai fallar. Hai que diseñarla, hai que estructurarla, hai que prepararla, hai que planificala. E para iso tamén vou vos dar unha serie de datos que vos poden axudar a isto, non? Entonces, o primeiro que hai que facer é enviar unha convocatoria. Non hai preguntas, poderedes preguntar que enviamos por email, por WhatsApp.
polo método que vosotros, como é a vosa comunicación interna, como son os canles que utilizáis na vosa comunicación externa. Vos decidides, a que vosotros decidades a que teñades como máis cómoda, máis efectiva. Entonces, hai que convocar, lóxicamente, quen organiza, quen planifica a reunión é a quen a emite, e despois, claro, hai que ver se é máis formal ou máis informal, se máis para a xente da oficina, se máis para un público co que te reúnes con moita frecuencia dentro da túa empresa ou fora. Unha formal, por suposto, ten que levar unha orde do día que ahora veremos, pero cales son os datos que teñen que ir nesa convocatoria? Pois o obxecto da reunión, fundamental, a orde do día, que ahora veremos que son os puntos a tratar dentro dunha reunión, cando, que día, que hora e en que lugar, pode ser presencial, co cal, en que sitio, pode ser na oficina, en instalaciones fora, ou bien pode ser online, tamén se pone, a duración estimada, que isto moitas veces non está na convocatoria, é fundamental saber para planificar a xenda, canto tempo necesito para a reunión. Dices, vale, reunímonos ás 10, pero a que hora acabo? Calcula máis ou menos como sempre, no, 10:30, 10:45, 11, 11:15, 11:30, a que hora acabo? E teño que planificar a miña xenda, co cal, decidille a xente, por favor, cal é a duración estimada. Que xente vai vir? Quen é a persoa responsable da reunión? E, por suposto, tamén vai haber unha persoa responsable da elaboración da acta. Isto ten que quedar claro na convocatoria. Aquí temos un exemplo de convocatoria para a día de hoxe, es decir, estaríamos nela 3 horas, duraría esta reunión. Aquí temos as persoas asistentes, temos os cargos e unha orde do día. A orde do día, bueno, en este caso cada empresa dirá cal é a súa orde do día. Aquí tenemos outra orde do día distinta, por poner un exemplo, foi cambiando a orde do día, para que vexades que a orde do día, lóxicamente, a adaptamos a nosa empresa. E ora vos pregunto, e aquí sí que vou facer unha pausa, porque a ver que respostas dades ou que dúbidas presentades, non? Xa tivemos a reunión, presencial, online, non me importa, xa tivemos a reunión, a pregunta é, que ten que pasar ao rematar a reunión? Remata a reunión, finaliza xa, que é o seguinte? Que é o seguinte? Que creedes? A ver esos teclados como funcionan. Porque algo ten que pasar. Saímos da reunión e non pasa nada, cada uno volve ao seu posto de traballo, retorna, viaxe á súa localidade, onde ten a súa oficina. Non, cando pasa a reunión ten que pasar algo. Que ten que pasar? A ver que di por aí. Noelia, lelo ti? Imos ler, sí, as mensaxes que nos están chegando. Tareas. Quen se encarga delas? Chamadas, acción, próxima reunión, definir próximos pasos, acta e seguimento de accións, Moi ben. enviar acta con definición dos próximos pasos, varias mensaxes que van na mesma liña, que alguén diga que se encarga de enviar un resumen do falado a todos, facer un Moi ben. resumo, si van nesa liña. Moi ben, moitas gracias. Que gusto a participación, encántame. Efectivamente, tras unha reunión que se han tomado decisións, porque se non se toma decisión nunha reunión inefectiva, nesa reunión se han tomado decisións e esas decisións se trasladan en que? En tarefas, en accións e en asignación desas tarefas, lóxicamente. Así que moi ben, isto é o que ten que pasar. Ahora, a pregunta sería, pasa sempre, tras unha reunión, sempre pasa eso? Debería. Que iso é o importante. Na convocatoria tamén é importante que se temos que enviar informes, convocatorias, documentaciones, tal, é importante tamén que a enviemos xunto coa convocatoria, é dicir, que a xente xa sepa do que se va a falar, que a xente teña revisado toda a info, toda a documentación para poder avanzar e non perder tempo. Como vedes, imos a temas, vamos a eficacia, a xenerar realmente concreción, a xenerar accións. O que queremos é aproveitar moi ben o tempo. Por que? Porque o tempo é un ben moi limitado e moitas veces o desperdiciamos ou despreciamos e o tempo non se recupera. É das poucas cousas, hai quen diga, o único que nunca se recupera, co cal vamos a facer que este tempo este moi ben aproveitado. Agora xa están convocados, teñen a orde do día, teñen a documentación, xa saben de que se vai falar nesa reunión. Ora imos controlar o que se coñece como aspectos logísticos. Imos ver que sala sea a máis adecuada. A veces algún pode pensar, claro, a máis adecuada xa facemos na empresa a sala que teña a empresa. Moi ben, pero es que moitas veces as reunións teñen lugar fora, nunha oficina, nun hotel, noutras oficinas. Entonces, sempre que podamos decidir, é importante que sepamos que tipos de salas hai, coas ventaxas e inconvenientes de cada un, ¿no? Entonces, que salas, como deben ser esas mesas de traballo, hai catering, non, se hai catering, en que consiste,
O tamaño da sala é importante, moito mobiliario, pouco mobiliario, moderno, clásico, moita iluminación, pouco artificial, natural, moi quente a sala, moi fresquiña para que a xente este ben despexadiña, e, por suposto, tamén o ambiente que ten que trasladar. Así que imos ver todos estes puntos e insisto, calquera pregunta, por favor, sin problema ningún, escribide, que Noelia me interrumpe e me conta e me la traslada, rapidamente doulle resposta, ¿no? Aquí tedes un tipo de sala que é o que se conoce como sala escola. É un tipo de sala que marca barreiras porque esas mesas son barreiras, pero tamén permite tomar notas, que é importante. Hai veces que prefiren este tipo de sala porque solo desta maneira tes a documentación, falas, escribes, tal. Bueno, é un tipo de sala, ten as súas ventaxas, ten o seu inconveniente, todo o mundo mira para diante, se alguén fala, pois non ve a súa espalda, co cal a mí non me gusta moito por eso, porque creo, ora veredes outro tipo de sala que eu defendo máis, porque o importante é mirarnos cando estamos falando, porque se tú solamente ves o cogote da persona que fala, prestaslle moita menos atención e retés moito menos, no? Esta é unha sala tipo teatro, fixadevos que podemos levantar unha partiña aí á dereita ou á esquerda, depende, que tamén está pensada para persoas diestras e zurdas, para anotar. Entonces é importante tamén, me refiro, non fai falla unha mesa sempre para tomar notas, é unha sala mucho máis cercana, moito máis integradora, unha sala que podemos tamén crear rapidamente en calquera espacio, porque el levar sillas ou levar cadeiras, mellor dicho. Aquí temos unha sala en forma de U, donde nesta parte corta da U, nesta partiña de aquí que vedes, serían, bueno, é unha sala, é un tipo de mesa, mellor dicho, un tipo de sala moi habitual para negociacións, ¿no? Donde a parte que toma decisión ponse na cabeceira, aquí e nos laterales da U se ponen as dúas partes, ¿no? Que teñen que negociar. É un tipo de sala donde se ve moi ben todas as caras, é importante que se vexan ben todas as persoas presentes, eso facilita a conversa, co cal tamén hai que terlo en conta. Logo tenemos mesas de traballo, ese tipo de sala que nun despacho dunha persoa, dun directivo que teñe esta mesa e se aproveita sempre e cando sexan 3, 4 persoas, que é o que cabe, ¿no? E aquí todas estas salas son fotos que tomei eu en reunións que fun. Aquí temos unha que saquei de internet para que veamos moitas veces, ou para que vexamos a falta de lógica dos elementos ou das salas ou dos espacios que ocupamos como mesas de reunións ou salas de reunións, ¿no? Aquí moi bonito, ao lado da palmeriña, estatal, pero realmente este tipo de sala ou este tipo de mesa o que fai é distraer a atención moito máis que mantela, ¿no? Porque as persoas que están dun lado a outro da palmeira, coa palmeira enfrente, realmente non consiguen verse, solamente se ven, se fan isto, co cal xa é un elemento distractor terrorífico, ¿no? Entón, é moi mono para foto, fíxate como aproveitamos o espacio, pois temos unhas mesas ao lado cunhas cadeiras, pero realmente non é o tipo de mesa máis recomendado, sobre todo se falamos da eficacia, que iso é moi importante. Logo veremos si un pequeno catering, sobre todo porque a reunión é máis longa e nada, catering é cafés, infusións, agua quente, algún bocadiño pequeno, moi pequeno, simplemente é un tentempié pequeno para, isto alóngase, co cal o tes unha mesa nun lado que non moleste, que tampouco xenere moita distracción, a xente moitas veces se sirve ao principio, chegar á sala, leva o para a súa mesa ou para o seu espacio e se acabou, pero algo moi lixeiriño, non? É importante tamén, lóxicamente, que haxa espacio para levantarse, moverse para o catering, porque hai veces que parece que hai colas, porque non se pone o catering nunha mesa tan pegada á mesa da reunión que realmente se distrae moito, porque hai moita xente na cola esperando a pillar bebida, comida, e hai moi poca xente sentada nas mesas, co cal hai que facilitalo, ten que ser moi áxil todo isto. O mobiliario, importante, cantas persoas van? 7, 10, 4, ten que haber cadeiras para todos. E cadeiras que quepan claramente, non que estemos apretadiños e que non podamos nin escribir, porque non podemos ni levantar o codo, ¿no? Entonces, por favor, hai que ter en conta que unha mesa de 8 poden ocupar 9, claro que sí, pero non poden ocupar 11, ou a veces 10 tampouco. Hai que ver que a xente este máis ou menos cómoda, que poda tomar nota, que poda mover coa documentación que ten, non telos así ben apretadiños, ¿no? Que pasa? Que o mellor pode presentarse algunha persoa convocada que non se sabe se pode vir a última hora, un directivo da empresa, tal, hai que ter cadeiras cerca, nunca cadeiras vacías na mesa onde teñen lugar as reunións para achegala en caso de que cheguen esas persoas, ¿no? Logo falamos da iluminación. A iluminación ten que ser adecuada. Que significa adecuada? Que nos vexamos ben, que podamos ler, que podamos ver tamén os detalles das caras das persoas presentes. Pode ser natural, pode ser artificial. Eso xa, cada un sabe. Es que a natural é moi ben, pero entra moito, dá moita hora da reunión, dá moito sol, entra os rayos, que crea moitos reflexos. Entonces non, e de artificial. Decir, todo depende, sempre temos as dúas. A natural e artificial podemos utilizar unha outra ou sumar ambas. Depende tamén de a ubicación da sala, se ten ventana,
ventanas, no, etcétera, etcétera. Por eso cada un ten que valorar todos estos aspectos, ¿no? A temperatura favorece a conexión ou a desconexión. Un lugar moi quente pois favorece os bostezos, o sono, o quedarte un pouco adormilado. Un lugar moi fresco que estés temblando, que non, incluso, eu cando teño frío empezo a temblar sempre, incluso moi incómodo porque non podes prestar atención porque estás realmente tremendamente incómodo do frío que estás pasando, ¿no? Co cal, aquí se dica entre 18 e 22 grados. Que pasa? Me dices, no, Mar, es que a miña sala de reunións está nun espacio que dalle moito sol e alcanzas os 27, pois habrá que poñer aire acondicionado, me refiero. Hai que intentar de forma natural ou artificial manter esa temperatura. Despois, evidentemente, que máis dependes hai para saber entre 18 e 22, tenemos 18, 19, 20, 21, 22 e todas os do medio, non? Depende da xente. Hai xente que é máis friolera, hai xente que, bueno, pois que gustanlle máis os ambientes máis frescos, tamén depende, cada un conoce a xente que vai ás súas reunións e tamén hai que ir adaptando, non? E, por supostísimo, un ambiente moi agradable, un ambiente tranquilo, un ambiente que invite a la reflexión, a la participación, a escoita e o teléfono soando no. Una vez preguntábame se os teléfonos móviles deberían estar nunha mesa, ¿no? Antigamente, dende o punto de vista do protocolo, decíamos que bajo ningún concepto tiñan que estar os smartphones, os teléfonos inteligentes encima dunha mesa. Hoxe decimos que sí, por suposto que sí, que poden estar. Ollo, pero poden estar cando teñen unha función. Eu aquí teño un montón de información. Se eu quero decir un dato que teño aquí, que o localizo aquí, lóxicamente o busco e o comparto, que non podo facer aproveitando que teño o móvil, en vez de mirar para os que falan, estou aquí mirando todo o tempo para o meu teléfono móvil, porque eso sí que é feo. Entón, sí que podemos utilizar o teléfono móvil sempre e cando sea unha utilización útil, axeitada e apropiada co que estamos tratando e que nos facilite algún tipo de información, algo que podamos acadar aí e compartir cos demais. Algúnha pregunta? Porque vou rápido, estou aquí A ver, contando moitas cousas. Preguntas por anim- aí? animamos a xente a que nos escriban a través do chat, algún comentario, algunha experiencia. Eu dou fe que cando fai frío ou calor é super incómodo, non? Estás a outra cousa e vaste fora desa reunión, a túa mente. Aunque intentas, faz o esforzo de estar presente, de mirar a xente que fala e tal, pero ti empezas a sudar por todas partes. É incomodísimo cando estás sudados ou cando tes moito frío. Entonces realmente, claro, fixadevos que vos digo un marxen de 4 grados, que é o que se recomenda, eh? Entonces, claro, hai que regular, non o meito 18 medio que 21, non o mesmo, aunque parezca que sí, pero non o mesmo. Entonces, tamén depende onde está ubicada, se esa sala está nun sitio que hai moita ventilación ou que hai muchas corrientes, un sitio que dalle moito sol, entonces todo depende de eso, hai que adaptalo. E tamén como non, hai que comentalo, falar coa xente da oficina, que tal, estiveches a gusto. As cadeiras, moitas veces non se lle dá importancia ás cadeiras, hai cadeiras que son fermosísimas e terriblemente incómodas. Cada un sabe o estilo, lóxicamente, a decoración que ten esa oficina, las hai moito máis funcionales, máis clásicas, hai de moitísimos tipos. As cadeiras teñen que ir, lóxicamente, acorde con eso, pero unha cadeira incómoda que consigue isto. Dicir, que me estou todo o tempo ubicando. E aún encima, como eu sei que estou chamando a atención porque danse conta de que me estou movendo na miña cadeira, estou incomodísima e dá a sensación de que non estou atenta, que sí que estou. O que pasa que é insoportable isto. E aún encima estou aquí 3 horas, de verdad que eu he pasado moi mal en muchísimas ocasiones porque estou atenta, pero claro, é que é imposible permanecer quieto nesa tabla durísima que nos ponen debaixo, ¿no? Entón, o desa tabla. Entón, fixademos ver, hai que probala. Cando se compran cadeiras, hai que sentarse nelas, non é solamente comprarlas que sean de acordo coa decoración, co ambiente, co ton que queras trasladar, non, non, hai que probalas, isto é importantísimo. E seguro que os que estades aí outro lado da pantalla estades de acordo que hai que probalas, que moitas veces participastedes en reunións que, meu Deus, estaba moi bien o ambiente, a decoración, a temperatura, a iluminación, todo, pero a cadeira era terrible. Bueno, hemos falado de reunións presenciais e ahora imos falar a reunións que a raíz da pandemia afortunadamente se popularizaron. Por que digo popularizar? Por que digo afortunadamente? Porque todos fixemos e asistimos a un montón de reunións que se podían haber evitado así. Es decir, a comunicación a través dunha pantalla, que de hecho fixen algún webinar aquí tamén coa Oficina Económica de Galicia, que está moi ben que busquedes por aí, a comunicación a través dunha pantalla ten unhas particularidades que ahora imos ver, non? É importante saber que temos a xente a outro lado da pantalla, pero esta xente adica o tempo xusto da reunión, non ten que sair da oficina, ir buscar o coche, o medio de transporte que o trasladarse a outro novo sitio, é dicir, al final a reunión dura unha hora,
e ti, desde que saliches e volviches, han pasado 3, 4 e incluso 5 ou máis horas, non? Entón, hai que valorar cando realmente podemos recurrir a estas reunións online, que en moitas ocasións ten que ser. Claro, evidentemente, quen o vai valorar? As persoas que convoquen, as persoas que organicen, a empresa que a que está mandando a convocatoria, non? Se o tema é duro, serio, preocupante, es decir, negativo, que necesite unha presencialidade, eu tamén estou de acordo que deben ser presenciais, porque a moita xente gustalle moito máis, porque podes comunicar non de outro xeito, que eu creo que se pode comunicar a través dunha pantalla exactamente igual que nun plano físico, non? Pero hai xente que quere ter cerca ese contacto humano, sobre todo cando, os digo, vai haber recortes, hai que traballar máis, hai que baixar os soldos, o que sexa, non? Es decir, cando son temas delicados, puxen delicados, duros, etcétera, pero temas delicados sí que se pode presencial. Se algunha persoa, por lo que sea, non chega presencial, entonces sempre se pode simultanear. Pode haber reunións presenciais que tamén tengan a convocatoria e tenen a conexión online, ¿no? Entón, nas reunións online ou na comunicación a través dunha pantalla, todo é máis intenso. Por qué? Porque estamos aí moi cerquiña, porque estou ocupando parte da vosa pantalla, porque parece que me estou metendo nos vosos despachos, nas vosas oficinas, é máis intenso, co cal que exixe que se a reunión é máis longa, entón que haxa máis espacios, máis descansos. Se iba a facer un descanso, unha reunión de 3 horas, se iba a facer un descanso de media hora, fago 2 de 15 minutos, ou fago 3 de 10. Nos temas online, nas comunicacións online, sempre máis descansos. Lóxicamente, teño que estar preparada, teño que ter auriculares que se escoiten ben, teño que ter un micrófono que se escoite ben, teño que ter unha boa cámara web que me dea unha boa visión da xente que está aí, entonces teño que ter conexión a internet que funcione bien, que sexa rápida, que non haya corte, que non se conxele a pantalla, etc. Despois, exactamente igual, eu teño unha orde do día de que eu vou falar desto. Ten un formato en canto a o mesmo, punto 1, punto 2, rogos e preguntas, dá a palabra ao anfitrión, exactamente igual que un formato online. Ahora, hai normas, hai que dicilas. As normas son, porque hai moitas veces, en este caso podes escribir, noutros casos podes tomar ao micrófono e falar, entonces, esas normas dinse ao principio. Se podes, aquí Noelia fixo perfectamente, dixo cales eran as normas, que por favor que preguntades o que querades, que recuidades o chat, etc. Entonces, esas normas o que fixo Noelia ao principio. Logo, hai que saber cal é o perfil de asistentes. Se eu defendo unhas reunións cortas e eficaces con propósito nun contexto, nun plano físico, imaginade nun plano online que todo é moito máis intenso, todo é moito máis rápido. Ollo, dixe intenso rápido, non é dixe informal, porque moita xente din que a comunicación online é informal. Non, a comunicación online é intensa, moi intensa, co cal temos que ter moi claro que quero, cal é o meu propósito, cal é ese objetivo que se dicía al principio que ten que estar ben definido, non? Que se recomenda? Pechar aplicacións. Se tes o WhatsApp, tal e cuanto, redes sociais, LinkedIn, o que queirades, no? Eu falo de profesionais. Cerrade porque para que non se escoite continuamente clink, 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 de que ha entrado unha notificación, de que ha entrado unha mensaxe, etc. Entón, mellor pechar esas aplicacións e cando acaba a reunión, volvese a abrir outra vez. Que condicións sais? Moita xente tamén pensa que como é online é informal no sentido de que pode ir vestido, pues, hai empresas que teñen un código de etiqueta, ¿no? Ese código de etiqueta mantense, eu teño unha americana posta, ese código de etiqueta mantense igual nunha reunións online. Eu acórdome cando fora a pandemia, un dos temas que saliu moito nos noticieros era que era a época que máis camisetas se venderan para xente que traballaba online. Escandalizábame totalmente, como que máis camisetas se venderon? Depende de en que traballo estés e depende de que rol teñas e depende de que vas facer en cada momento. Entón, non confundamos que como é online é todo máis informal, non, en absoluto, todo máis esport, para nada, A persoa anfitriona nun contexto presencial sigue sendo anfitriona nun contexto online, exactamente igual. Co cal, dá a palabra, que se va a falar, aunque xa un orden do día, vai dando a palabra, pode ir facendo un resumen, unos mensaxes moi escuetos, moi concretos, moi completos, moi precisos das decisións que se están tomando, e, lóxicamente, imaginada que polo que sexa falla a conexión. Moitas veces hai xente que ten mala conexión, é mellor que non prenda a cámara, dou por feito que a cámara se prende sempre, que isto é un erro tremendo que vexo nas reunións e nas conexións online, a cámara se prende sempre, se prende significa que nos vemos todos, non? Por qué? Porque isto é unha reunión como se fora presencial, nunha reunión presencial, verdad que non ponemos nada aquí diante para non vernos a cara? Pois isto é exactamente igual, prendes as cámaras, que pasa? Se ti estás nun sitio, o que hai tormenta, o que hai moi mala conexión, ou por lo que sexa está fallando, entón, nese caso,
pecha a cámara, porque de esa manera a tu conexión va a mellorar. Pero estos son plan B para solucionar puntualmente estos temas, ¿eh? ¿Alguna dúbida aquí nos casos das reunións online? Que me imagino, os gustan máis presenciais ou os gustan máis as reuniones online? Que preferides? Veña, a ver se nos contestan a esta pregunta. MJ está dicindo online. Online, moi ben. Chegan dúas mensaxes máis de presencial. Tres, xa van tres. Presencial, catro. De repente, sí, gaña o presencial, non? Gaña presencial. Xa o sospeitara, Noelia. Por qué? Porque hai unha cousa que é certa cando falamos en público a través dunha pantalla, como é no caso hoxe, no? Que estamos nun webinar online. No? Que pasa? Que te estás exponiendo continuamente ás persoas ás que te dirixes. Te están vendo todo o rato. Eu estou na vosa pantalla continuamente. No? Entonces, hai xente que eso o leva mal. Hai xente que pensa que a través dunha pantalla non se pode mirar aos ollos o espectador. Eu vos estou demostrando que sí que se pode mirar aos ollos dos espectadores. Algo tan sencillo, tan sinxelo como mirar a cámara. A cámara son os ollos das persoas que están ao outro lado da pantalla. Co cal, cando falemos, miramos a cámara e cando escoitemos, miramos a pantalla. Por que miramos a pantalla cando escoitemos? Para ler. Que lemos? Os xestos. Os xestos, os movimientos, as orientacións da persoa que está no outro lado. Co cal é importante. Pero sí, generalmente me imagino que sigue salindo victoriosa a presencial, non? Sí, fan outras reflexións, por exemplo, din aquí que se abusou moito das reunións en propósito co boom da telepresencia post-pandemia. Ujú. O sea, que cando se volveu, sí, quizáis. Jennifer dinos online para aprovechar el tiempo y presencial para tratar con la gente. Ben, Eh, por Depende eso de lo que se vaya a tratar. sí, sempre, sempre. E tamén depende de que persoas estén participando. Se eu quero tamén, tengo unos invitados, o meu mellor cliente, o meu mellor proveedor, tal, non é o mesmo que o atenda na miña oficina, que o atenda nun xeito presencial que online. Pero que os quero trasladar es que online tamén se poden facer moi ben as Sí. cousas e se Eh, poden por, manter reunións con propósito. por exemplo, Cristina pregunta como fomentar a interacción nas reunións online. Pois, moi boa pregunta, Cristina. Como fomentas facendo preguntas? Pero, ollo, facendo preguntas, mira, hai que distinguir cando tes acceso ao chat, que o chat sempre se ten acceso, e cando se ten acceso ao micrófono. Se tes acceso ao micrófono, aínda que hai xente que non quere falar, pero te permite facer preguntas máis longas, no? Se tes que escribir, pois hai moita xente que estamos moi acostumbrados que escribimos a toda velocidade, pero hai xente que non. Entón, fai preguntas, ti estás xestionando a reunión, fai preguntas, pero fai preguntas cerradas, de resposta moi corta, a elegir entre dos, ou fai preguntas abertas pero con unha resposta moi curtiña, é dicir, non lles obligues a escribir moito porque entonces non participan. Aquí fixadevos as preguntas que os facían, ¿no? E preferides presencial online, si son preguntas curtas sempre, porque eso sempre favorece a intervención, sempre. Ujú. Mais preguntas? Tamén encantan máis preguntas? Por agora non nos chegou ningunha outra cuestión. Bueno, pois seguimos entón e seguimos coa última parte que son os acertos nas reunións, non? Entonces, estes acertos teñen un obxectivo claro, falo claro, porque podo ter un obxectivo claro, pero falar enrevesado, irme por las ramas, realmente non concretar o que teño que decir. Entonces, imos pensar, eu sou unha firme defensora das palabras, as palabras son fundamentales, eu preséntome moitísimas veces como guardiá das palabras, porque creo que somos as palabras que decimos e que nos decimos tamén, non solamente o resto, sino tamén a nos mesmos, ¿no? Entonces, imos buscar, imos concretar, imos atopar esas palabras claras, esas palabras que definen exactamente que eu quero decir. Por qué? Porque eu, como emisora da mensaxe, os mando unha mensaxe. Vos sos os receptores. Se esa mensaxe non se interpreta como eu quero que se interprete, es decir, se multiinterpreta, se malinterpreta ou directamente non se entende, a culpa é miña como emisora que non he trasladado ben a mensaxe. Entonces, os emisores das mensaxes somos as persoas encargadas de que esa mensaxe chegue correctamente ás persoas ás que se dirixe, ¿no? E como consigo? Escollendo as palabras precisas, frases sinxelas, frases cortas, non os vallades a largas parrafadas, sintetizar, por favor, porque hai xente que fala tan largo, tan longo, sin pausa ninguna, que hai xente que o que faz, aunque metas moitos conectores e esos conectores axúdante, ¿no? A comprender, é tan longa a mensaxe, é tan longo que estás dicindo que realmente te perdes. Entón, está demostrado que cando nós falamos en positivo e
cando nos utilizamos frases curtas, conseguimos moito máis veces e moito máis, con moita máis eficacia, que esa mensaxe chegue de forma favorable á xente a que se dirixe, non? E logo, nun proceso de comunicación, non só falamos, nun proceso de comunicación falamos e escoitamos con escoita activa. Es decir, non estou, si, estou escoitando, pero miro para un lado, ou tomo nota, ou aproveito, te miro, pero aproveito, collo o teléfono, acabo de taparme a cara que nunca debo facer, collo o teléfono e escribo. Non, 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 non. Se estamos escoitando, es que adícate o tempo que teño, o que dure é para ti, é para as persoas que están aquí, a que están falando en cada momento, e o que din os demais que están por aí. Repeticións, evitar repeticións no sentido de que hai xente que repite continuamente o mesmo e dito da mesma forma. Es decir, unha mensaxe se pode trasladar de moitas formas distintas. Entón, é bo que esa mensaxe o digas de diferentes maneiras. Non repitas sempre a mesma frase porque entonces parece que é unha repetición sin sentido e a veces esa frase non se entende. Se a tua mensaxe a sintetizaches nesa frase, nesa mensaxe, co cal dilo de xeitos distintos, sempre que poda con lenguaxe positivo, por supuesto. Controlar os tempos que teño. Que tempo teño? Tengo 3 minutos para hablar? Tengo 4? Hai que utilizar ese tempo. E incluso teño minuto e medio, utilizo minuto e medio, pero cantas veces teñen 2 minutos e se van a 6, a 8 sin que ninguén lles diga nada? A persoa que xestiona esa reunión ten que decir o tempo que se ten, porque senón a reunión dispárase en tempo, volvese ineficaz, desmotiva, genera malas actitudes. Entón é moi importante controlar os tempos sempre. E, por suposto, algo fundamental cando estamos nunha reunión, pechar con decisión e, como vos dicíades por aí, con decisións concretas, con accións, con tarefas, con roles asignados e, como todo bo obxectivo, con tempos. Isto cando ten que ter lugar. Entonces, e si temos que facer isto nun plazo curto. Decídeme, por favor, que é un plazo curto. Un día, unha semana, 2 semanas, un mes, 3 meses, depende do que falemos e depende de con quen falemos, non? Un plazo curto é moi inespecífico, eu lle chamo abstracto. Esta tarefa ten que estar para dentro de, ou para o día X. Esta outra tarefa ten que estar dentro de 3 semanas. Es decir, o tempo, asignar tempos concretos tamén é importantísimo para que esos obxectivos se cumplan. Eu sei que te lo en conta tamén. E tamén algo importante que quero que vos levedes, non? Unha reunión con propósito é un investimento na empresa, nas persoas que traballan, no rendimento laboral, na productividade. Unha reunión que non xera retorno é un gasto, co cal depende de ti como queres que sea a túa reunión.